Tes, mozos e mozas, empezamos a explicación do tema 7, a nova narrativa galega, as características, os actores principais e as obras destes escritores prosistas. Teremos, como pon o índice, como os anuncia o índice, primeiro unha contextualización, analizaremos as súas influencias, as características xerais deste grupo e centrarémonos na obra de dous autores, na produción de Méndez Ferrín e na de Carlos Casares. Comezamos por contextualizar a NNG, é dicir, a nova narrativa galega, que é un conxunto de obras que se publican na década dos 60 do século pasado. Introducen a renovación temática e tamén técnica. Introducen innovacións temáticas e técnicas, grazas a elas conseguen renovar e revitalizar o xénero narrativo. Podes pensar, estas innovacións, Blanco Amor, por exemplo, o do tema que acabamos de ver, tamén as practicaba, vale, eles van un paso máis aló, desvincúlano bastante do que é a realidade, a diferencia, por exemplo, do que facía Blanco Amor. Introducen, como vos comentei, mensaxes de carácter existencialista. O sea, van bastante máis aló do que os escritores que vimos no tema anterior foron. A súa denominación é un calco, é unha traducción directa do termo Nouveau Roman. Que era o Nouveau Roman? Bueno, era un grupo de escritores franceses que intentaron renovar a narrativa galega, a narrativa francesa, naquel momento. É moi importante que nos fixemos que refírese a algo que estaba a acontecer neste momento en Europa. Isto soamente, esa modernidade soamente a encontramos nos textos que vimos, nos temas que vimos de estudar nos homes das vanguardas. E pensade que estábamos nunha ditadura, o cal tiña máis mérito para poder estar ao día, para poder imitar ou saber do que acontecía fora das nosas fronteiras, porque as comunicacións non eran fáciles. Ben, influencias. Evidentemente, a forma de escribir dos escritores, dos prosistas do Nouveau Roman, o obxectalismo, esa importancia que se lle dá aos obxetos, ocupando ás veces descricións, páxinas e páxinas das novelas. Tamén temos técnicas innovadoras que proceden da literatura americana, por exemplo, casi técnicas cinematográficas que utilizaba John Dos Passos, o tratamento do tempo con saltos, con retrospeccións, adiantos que facía Faulkner. Da literatura europea temos que salientar sobre todo a influencia de Kafka, O mundo atormentado, os protagonistas impotentes ante unha realidade extraña, ante unha realidade absurda. Características xerais. É unha xeración? Bueno, sobre iso os críticos tampouco se poñen de acordo. Pensade que son como os da Escola da Tebra en poesía. Tampouco tiñan moi claro que este grupo dos anos 50, esa promoción dos anos 50 constituíse unha xeración. O mesmo sucede aquí, son personalidades moi fortes e que despois cada un vai seguir un devir, vai continuar por un devir diferente, non? Mais que, vale, se non é unha xeración, é verdade que comparten trazos comuns. O primeiro é as vivenzas. Todos teñen unha formación universitaria e todos viaxan ao estranxeiro para respirar os aires de liberdade que naquel momento non se podían vivir en España. Outro elemento é a narración. Superan os modelos da xeración nós. Por que? Porque foxen dese adoctrinamento que eles defendían e
tamén fosen da estética realista dos novelistas de posguerra. É verdade que escriben en galego, pero os espazos galegos van estar como unha clave simbólica, non van estar localizados plenamente. A actividade, pois manteñen unha actividade cultural, participan igual que os poetas, porque, bueno, algúns tamén o eran, como Méndez Ferrey, na recuperación da celebración das festas medievais, eses certames poéticos que retoman esa publicación que se fixera no século XVIII, no que aparecían 7 poemas en galego, e participan na aparición do nacionalismo galeguista de esquerdas, tanto no Partido Socialista Galego como pois, do que sería tamén do que sería o Partido Nacionalista. Vale. Lingua. A diferencia da promoción anterior, eles escriben única e exclusivamente en galego na súa produción literaria. Vale? Outras características, sobre todo no que se refire ás técnicas. Temáticas. Personaxes, igual que en Faulkner, igual que en Kafka, o personaxe non é importante. Moitas veces aparecen desprovistos da súa caracterización. Lembrade do behaviorismo, temos que imaginar como son seres anónimos, como en Kafka, pois sinalados só por unha inicial. Moitas veces son caracterizados como violentos ou como agresivos, outras veces están inmersos en estados pois psicolóxicos que tenden a autodestrucción, o suicidio, é dicir, estados patolóxicos, como se vos di aquí. Un pouco son obras, en certo modo, existencialista. Esta fotografía que vos poño aquí deste home ao final dunha escaleira, pois ten bastante que ver, non? Como son personaxes como perdidos, non? Outro elemento, obxectalismo. Os obxetos, xa vos comentei, a influencia do novo román, adquiren unha grande importancia, son minuciosamente descritos, páxinas enteiras dedicadas aos obxetos. Temas inéditos? Pois sí, a conflictividade existencial, que ata este momento non existía, as frustracións desta sociedade contemporánea, destas grandes urbes que vemos nesta fotografía da dereita, situacións extrañas, opresivas, moitas veces case absurdas, a metamorfose do real, a mestura do real e o onírico. Podíasme decir, sí, igual que en Cunqueiro, sí, pero en Cunqueiro hai unha certa melancolía, hai un certo lirismo aquí, son temas, hai unha visión moito máis angustiosa, vale? Por primeira vez encontramos unha temática sexual, un tema inédito na nosa literatura, e moitísimas elementos violentos que incluso poden acabar na morte. Espazo, predilección polos espazos urbanos. De novo vos remito vos a esta fotografía da dereita, ambientes urbanos sórdidos, claustrofóbicos, e tamén unha localización espacial que non ten nada que ver con Galicia. Galicia está en clave simbólica, única e exclusivamente. Referencias, pois ausencia inmediata polos conflitos do país, insisto, aparecen nunha clave simbólica. Outras características xerais, polo que se refiren ás innovacións técnicas, o tempo, igual que en Faulkner, rompíase. O narrador omnisciente tradicional desaparece. Hai unha predilección sobre todo polo narrador observador, aquel que funciona como unha cámara cinematográfica, por iso que nos temos que imaginar o que vos decía, como son estes personaxes. E tamén encontramos un emprego da primeira persoa. Como sucedía na obra de Blanco Amor, hai pluralidades de voces narrativas que se alternan, que se superpoñen. Lembrades, isto aparecía en Xente o Lonxe. Influencia de Proust encontramos e tamén, sobre todo, de Joyce, o monólogo interior é unha linguaxe que moi sintética, que se vai dinamizando, que vai moi condensada, non?
Ben, fixarvos nas fotografías que vos poño, estes son eses mundos nos remitirían a eses mundos absurdos que nos que nos que nos remiten, non? Ben, cuidado, estamos ante un lector competente e activo necesariamente, vale? E aquí había, está difícil de sinalar, bueno, non, hai unha pequena, vale, creo que non é, xa me pasou antes nas probas que fixen e non se dá, vale. En todo caso, comento volo despois cando fagamos en Edpuzzle. Autores e obras. Temos a primeira, coa que se inaugura Nasce un árbore no ano 54 e aquí temos a última que se publica o que pertence a este grupo que sería a de María Xosé Queizán, Unha orella no buraco. O corpus da nova narrativa son como unhas 20 obras que están situadas entre estas dúas que vos poño aquí, 1954 e 1971, e para poder publicalas, para que tiveran facilidades na súa edición, a Editorial Galaxia, como vos comentei noutro tema, creou un sello que era a colección Illa Nova, para que eles publicaran as súas obras, para que os autores da nova narrativa galega publicaran as súas obras. Aquí tendes un texto de Camilo Gonçar, 1980. Entón, o primeiro que Caratanis Square, o primeiro que vos acabo de comentar aquí habería unha pequena contradición, non? Porque María Xosé iría do ano 54 ao ano 71. Esperade que aquí me confundín algo. Sí, María Xosé Queizán esta obra é do ano 65. Realmente acabo de dar conta, insisto, estaría aquí do ano 54 ao ano 71 coa publicación de Adiós María, Adiós de Xoana Torres. Entón, este texto é do ano 80. Non estamos caendo en ningunha contradición, senón que simplemente é unha obra que foi publicada con posterioridade, pero, sin embargo, temos aquí as características do novo román. É un texto que quero que analicedes e por iso vou tomar unha pausa. Ben, primeiro autor que estudamos, Xosé Luis Méndez Ferrín. É unha das grandes voces da narrativa contemporánea, ademais de sabedes de poeta. Este autor nace no ano 38 en Ourense e a súa relación coa nova narrativa galega céntrase nos 3 primeiros libros publicados. Despois xa a súa obra teremos que estudalo noutro apartado na década dos 80 e sobre todo no tema 11, creo que, non? Porque esa é a narrativa galega contemporánea, aínda que el sexa maior que moitos dos autores que imos estudar, é un clásico, non? Ben, a obra que publica posteriormente non está formulada da óptica do experimentalismo, son temáticas que teremos que estudar, como vos decía, máis adiante. Estarían as ficcións de carácter político, a presencia do celtismo e narracións realistas, non? Sobre todo, por exemplo, en Arraianos. Nestas 3 obras propias do novo román emprega procedementos técnicos innovadores, o monólogo interior, a ruptura temporal e cultiva temas que responden ás liñas marcadas pola nova narrativa galega, que encontraremos tamén posteriormente nos seus relatos, a mestura do fantástico e do real, a presencia do misterio e da violencia, tanto individual como institucional, o uso dunha onomástica de nomes exóticos, vale? A obra máis significativa, O crepúsculo e as formigas, son relatos ambientados no mundo urbano, nun mundo sórdido, sucio,
con suciedade, con elementos casi patóxenos, non? Son seres atormentados, dominados por un destino tráxico que é moito máis potente ca eles, pero aí emprega fórmulas renovadoras da narrativa, combina a técnica epistolar, o diario, as narracións en primeira e terceira persoa, bueno, o que son propio de todas estas técnicas do Novo Roma, perdón, e da nova narrativa. Aquí tendes un texto do Crepúsculo e as formigas, creo que estaba situada case ao principio. Tamén teredes que analizalo, ver as características del e analizar tamén a mensaxe que nos transmite, vale? Uns segundos. Outro escritor, Carlos Casares. Este escritor naceu en Ourense no ano 41, morreu en Vigo no ano 2002 e a súa obra suporá un punto de inflexión na nova narrativa. Por que? Porque inicia o retorno concreto ás cidades e ás vilas galegas, é dicir, xa non hai ese espazo simbólico que encontramos nos escritores da nova narrativa, nos outros, nos que eran un poquinho maiores ca el. Incorpora procedementos técnicos innovadores como os seus compañeiros de grupo, pero Carlos Casares sempre primará a comunicación co lector e a verosimilitude, é dicir, el fará como unha peneira, el peneirará e seleccionará aqueles elementos da nova narrativa que lles interesa, sobre todo os elementos técnicos, pero sempre primará esta comunicación co lector, vale? Realizará un pouco como Castelao, sempre me recorda a súa técnica narrativa na depuración, na sinxeleza, que hai detrás, pero que hai detrás un inmenso traballo de síntese, de depuración, de volver sobre el, de volver sobre o texto e melloralo. De novo, soamente as 3 primeiras obras da súa produción están vinculadas á nova narrativa. Son obras, posteriormente el vai abandonar o experimentalismo, vaise centrar, como veremos, en diferentes períodos da historia, xogará moito coa imaginación, coa ironía, amosará conflitos entre a tolerancia e a intolerancia, como veremos en Ilustrísima, e ese cultivo desa prosa sinxela pero moi depurada. Nestas 3 obras encontramos, nestas 3 obras de inicio da súa produción, encontramos influencias, procedementos técnicos propio da nova narrativa, o monólogo interior, a ruptura da estrutura discursiva, o obxectalismo, son todas características propias desta técnica, propias deste grupo a hora de escribir. Os temas reflicten a crise, os temas das obras que si encadramos dentro da nova narrativa reflicten a crise da adolescencia e a mocidade, hai presencia de violencia, de fatalismo na vida dos personaxes, non encontramos esa ironía e humorismo que el vai cultivar nas obras posteriores á nova narrativa. Parece como se houbera, no caso de Carlos Casares, como unha inflexión, é dicir, as 3 primeiras obras que el publica son como moi influenciadas pola nova narrativa, moitísimo máis ousadas dende o punto de vista técnico e teñen que ver co seu pasado inmediato, é dicir, son obras que podemos incluso encadrar na adolescencia e na mocidade de Carlos Casares. En cambio, as que imos estudar nos temas seguintes teñen máis que ver con outros períodos da historia. Parece como se a medida que se afastara do Nouveau Roman, das influencias da nova narrativa, el tamén se fora afastando no tempo cara a outros períodos da historia que el revisa.
Obra que estudamos propio da nova narrativa, pois, Xoguetes para un tempo perdido, é a adolescencia dun rapaz ata a chegada á universidade. Innovacións técnicas, pois recorre a análise, é dicir, un flashback, unha retrospección, unha volta atrás no tempo para relatar os feitos. É unha obra que chama a atención porque está narrada a través dun desdobramento do narrador protagonista, o sea, está contada como se se dirixera continuamente un ti, e ti fas, e ti ves, e ti... Vale, o estilo é moi coloquial. Está ambientada durante o franquismo e xa encontramos unha constante que imos ver na súa produción posterior. Presenta unha sociedade marcada pola intolerancia. Este será un tema que a Casares sempre o vai preocupar. Ben, aquí temos un texto, Cambio en tres, de Carlos Casares, e o último, creo que imos ver deste tema, e como sempre, uns segundiños, teredes que analizar as características principais que están presentes aquí da nova narrativa. Vale, e ata aquí chegamos, fin da explicación.